Ola, rapaces e rapazas. Eu son Pinchi, o ourizo do voso colexio. Quizais nunca me vistes, porque os ourizos somos moi tímidos e preferimos saír cando o sol se deita e todo queda tranquilo. Teño unha casiña feita con follas secas, herba e pequenas polas. Ás veces escóndome debaixo dun arbusto para vervos e outras preto da horta onde estou protexido do vento e da chuvia. Buah, tedes unha horta fantástica. Cando chega a noite, saio a pasear. Vou a modiño, movendo o fuciño dun lado para outro. Busco o meu alimento favorito: vermes, escarabellos, eirugas, caracois e outros pequenos animais. Tamén necesito beber auga limpa. Cando hai un recipiente polo voso colexio con auga, síntome moi feliz. Pero sabedes unha cousa? Ás veces síntome un pouco só. Gustaríame ter moitos máis amigos. Por iso quero pedirvos algo: plantade flores, deixade algunhas follas no chan para que sirvan de fogar, construíde caixas niños, poñede un bebedoiro para os animais e, sobre todo, observade con curiosidade e respecto todos os seres vivos que compartimos este lugar. Se o facedes, o patio converterase nun pequeno paraíso cheo de vida.